Ademais de promover o consumo local, a Asociación Boirense de Empresarios fai este verán unha clara aposta pola mobilidade sostible. Dai o sorteo de 4 bicicletas, unha por quincena, xunto cos vales de compra que sumarán un total de 2.000 euros. Se nos a idea de sortear 4 bicicletas porque queremos fomentar o uso do carril bici que se vai a inaugurar en Boiro, para que a xente pasee por Boiro, vexa as súas paisaxes maravillosas. E nada, a cada quincena vanse a sortear 500 euros en vales de compra, que van divididos en un premio de 250, outro de 150 e outro de 100. O método para participar é moi sinxelo, os clientes tan só teñen que rexistrar a súa compra subindo unha foto do ticket á web ave.gal e entrarán automáticamente no sorteo da quincena correspondente. Os vales de compra poderán gastarse en calquera establecemento adherido á AVE, co consecuente retorno para a economía local. Bueno, animar aos veciños e veciñas de Boiro que consuman no comercio local, porque, como ben dicía o concelleiro, temos unha calidade moi boa no noso comercio, no noso municipio, non só en comercio, senón tamén en hostelería. Entonces, animalos a que consuman e compren no noso comercio e que participen neste tipo de iniciativas. O Concello colabora tamén na dinamización do comercio cunha serie de iniciativas como a instalación de alumeado durante todo o verán na principal rúa comercial do municipio. Agora empezan as festas, vamos a ter 6 días de festa, xa vemos que están engalanadas con luces toda esta rúa, desde o seu inicio hasta baixo, hasta a Plaza da Mancomunidade, todo con luces que non van a estar solamente nos días das festas, senón todo o verán, para chamar un pouquinho máis aínda, si cabe, a xente e animar o consumo, o consumo local e a fomentar aínda máis o noso comercio.